Esta é unha cidade que sempre tivo unha relación bastante conflictiva co tráfico, pola súa propia configuración urbana e tamén pola falta dun modelo de transporte sostible. Mais é unha cidade bastante hostil cara ás bicicletas, primeiro pola ausencia de carris bicis ata fai pouco, pola propia orografía da cidade e pola falta dunha vontade política realmente de apostar por un modelo de transporte ecolóxico. Por iso, dende Ecologistas en Acción Vigo, pensamos que hai que repensar completamente o modelo de cidade, sobre todo pensando na incidencia que ten o tráfico na contaminación. Por iso defendemos a creación de zonas de baixas emisións, no centro da cidade, establecemento de zonas liberadas do tráfico de vehículo privado contaminante, dar prioridade ao transporte público, establecer zonas peonís, potenciar o uso do carril bici e, finalmente, establecer un modelo de convivencia entre peóns, bicicletas e automóviles que priorice o transporte non contaminante. Ao final xogámonos moito con isto, as repercusións que ten o CO2 no efecto invernadoiro, por tanto no cambio climático, pois é ben coñecida de todos e todas, e o modelo claro que temos que camiñar é a reducción do uso do transporte privado, do vehículo privado, e camiñar cara a unha cidade paseable, unha cidade onde se confinen os coches, unha cidade que pacifique e dosifique o tráfico, e para iso é imprescindible, o que comentábamos, liberar espazos urbanos que sexan perfectamente accesibles ao peatón e á bicicleta, pero non aos automóviles. Bueno, o primeiro que temos que dicir é que a mobilidade é un factor estratégico para definir o modelo de cidade, e iso pasa tamén por como concibimos a cidade. E o Bloque Nacionalista Galego dicimos que a cidade é moito máis que un espazo, que un territorio, que unha cidade é fundamentalmente unha comunidade humana que o que fai ao longo do día é moverse, desplazarnos, deslocarnos para ir ao traballo, para recoller as crianzas, para os tempos de esparcemento e de lecer, e por iso que política se aplica en materia de mobilidade vai definir moi moito que tipo de cidade e que calidade de vida imos ter a ciudadanía. A nosa aposta é por unha mobilidade intermodal que aposte por modalidades de carácter colectivo, e nese sentido entendemos que hai que facer unha aposta decidida por potenciar de maneira estratégica o servizo de autobús urbano. Ten que ir tamén acompañado de medidas como facilitar o que é a mobilidade a través facendo uso da bicicleta, mas tamén unha medida que para nós é fundamental e que, dende logo, marcou en grande medida o traballo do BNG dende a alcaldía de Luís Pérez Castillo, que é volver a recuperar o proceso de democratización do espacio público que iniciamos con penalizacións como a do Calvario, como a retirada dos vehículos da Praza da Constitución ou como a penalización da Praza da Independencia. Bueno, para empezar, habería que establecer, como outras cidades europeas están facendo, ou a propia cidade de Barcelona, por exemplo, a peonalización plena do casco vello de Vigo. A peonalización plena do entorno do casco vello, que entroncaría, ademais, coa peonalización que reivindicamos en túnel, para a zona de Porta do Sol, ata Paseo de Alfonso. Eso xa establecería unha zona de ser sen túnel, establecería unha amplia zona peonil e de baixas emisións. Tamén apuntamos efectivamente a Sanjurjo Badía, que é unha reivindicación histórica que algúns sectores da cidadanía xa levan facendo dende hai moito tempo, por ser, pois, efectivamente, unha zona moi populosa, con moita veciñanza, con moito pequeno comercio e ademais con moitas vías a carón e arredor que salvarían, que poderían salvar, pois, os accesos, verdade? E permitir a peonalización. Tamén sería interesante estudar peonalizacións na zona perimetral de Bouzas, como sinalamos tamén o acceso para o acceso cara ás praias, verdade? E non obstante, sí que me gustaría sinalar que a carón destas zonas, destas rúas que deberían ser estudadas para a peonalización, isto debe ir acompañado de outras cuestións, é dicir, de outras medidas. Non se trata só de peonalizar, como non se trata só de abrir un carril bici nesta rúa, é dicir, teñen que existir medidas que se relacionan entre sí e que no seu conxunto melloran o obxectivo dunha mobilidade sostible e de crear zonas de baixas emisións. Un exemplo é a zona na que estamos, o Paseo de Alfonso. O Paseo de Alfonso XII está vivindo un proxecto de remodelación de todo o eixo urbano Porta do Sol, Rúa del Duallen, Alfonso XII, que suporía a construción dun túnel que soterraría o tráfico urbano por debaixo deste espazo, que sería peonalizado, pero cun túnel. Para nós, este modelo non é defendible. Estamos a favor da peonalización, pero sin túnel. Por que? O túnel conleva un efecto chamada.
un efecto de absorción do tráfico que sería simplemente soterrado baixo a superficie, pero seguiría emitindo CO2 e, por tanto, contaminando a atmósfera. Dende Ecologistas en Acción Vigo apostamos por unha penalización plena, é dicir, aproveitar o que se fixo despois da crise do Covid, é dicir, pechar o tráfico do vehículo privado este eixe Porta do Sol Paseo de Alfonso e limitar o acceso simplemente ao transporte público, carga-descarga e veciñanza da zona, e non facer ese túnel, que é unha obra pois, absolutamente desmesurada para nós, é unha obra cun custe importante, e deixar o espazo como está nestes meses, é dicir, liberado do tráfico en absoluto. É unha reivindicación que levan un tempo reivindicando colectivos da zona, como Vigo Histórico, a veciñanza, demanda por respeto ao patrimonio, por eliminación da contaminación acústica e por eliminación da contaminación atmosférica, unha penalización sen túnel. Este é un exemplo de como se podría apostar pola creación de zonas de baixas emisións liberadas do tráfico no centro da cidade, ampliar este eixe peatonal a máis zonas, non? Seguindo o modelo de outras cidades que apostan por zonas de baixas emisións, é dicir, pola reducción do tráfico e pola reducción da contaminación. Nos, en a Asociación Vigo Histórico, estamos completamente a favor da penalización, porque creemos que, bueno, o centro vai gañar moito máis, e xa o merecía, e, bueno, como ten razón o alcalde, cando din que Vigo merece unha gran plaza, eu creo que todo o mundo en Vigo quere esta gran plaza peonil. Nos creemos que hai un consenso ben amplo na sociedade viguesa para ter a Porta do Sol completamente peonil, sen tráfico. Claro, non estamos a favor da penalización, pero o que non estamos a favor é que sexa facendo un túnel, porque de feito nos pensamos que unha penalización debe conlevar unha reducción do tráfico. Facer unha penalización escondendo o tráfico, agochando baixo un túnel, baixo o subsolo, pois non só vemos inconvenientes. Inconveniente primeiro do punto de vista patrimonial, porque o casco vello é un bien Vic, estamos modificando sustancialmente un barrio que debería permanecer así de por sempre. Despois estamos incitando a coller o coche, porque realmente pensamos que unha penalización que aforra semáforos vai incitar a cidadanía a coller o coche. E aparte, isto tamén ten o hándicap de que agora mesmo esta praza leva 4 meses pechado, porque aquí con el tema das obras e o parón polo Covid levamos 4 meses con este pechado, só poden pasar pois, algúns tipos de coches, e cando rematen as obras imos a toparnos que a xente se acostumou a non coller o coche, e de repente, cando lle metan o túnel, vai volver a coller o coche. Entonces, bueno, nos pensamos que realmente é posible facer unha penalización sen construir ningún tipo de túnel, é a nosa propuesta. Nos propoñemos unha penalización gradual, que consistiría en ir cortando o tráfico pouco a pouco, deixar simplemente tráfico de vehículos particulares, de veciños, perdón, eliminar todo o tráfico particular, deixar solo taxis e autobuses, pouco a pouco, ir reducindo o tránsito de vehículos. Nos deixaríamos o bus porque incluso reforzaríamos as liñas para que a xente se acostumara a vir ao centro en bus e deixar o coche na casa. E solo eliminaríamos todo tipo de transporte nos festivos, nas vísperas de festivos ou cando hai festas. Porque realmente o que nos propoñemos é que a rúa, que o espacio urbano, se adapte ao que necesita a cidade en cada momento. Por exemplo, cando son as festas da Reconquista, debería ser todo peonil, pero, por exemplo, un martes pola mañá ou un lunes, cando todos os nenos están no colexio, pois tampouco ten moito sentido que se sea completamente peonil. O que propoñemos é que se adapte ao que fai falla en cada momento. Entonces, bueno, vemos que este túnel, este parón que temos das obras por parte a causa do coronavirus, do Covid, está demostrando que non é necesario facer un túnel para nada. É un gasto enorme que se pode empregar noutras cousas, supón un risco tanto para edificios como para desacementos históricos e demais, entonces non vemos necesidade de facer o túnel. E aparte que o alcalde, cando fala do túnel, sempre está falando do tráfico. Nos creemos que se fai unha penalización, o obxectivo debe ser reducir o tráfico, gañar o espacio da cidade para as persoas, non meter os coches por embaixo. Bueno, o proxecto en inicio era só da Porta do Sol até a metade del Duallen. Agora parece ser, ainda non hai nada formal, que hai unha intención por parte do actual goberno municipal de extendelo, como no seu momento se dicía, até o conxunto do Paseo de Alfonso, que é o grande mirador urbano a nosa ría. Nos o que dicimos é que é unha actuación interesante, o BNG está de acordo con penalizarmos ese ámbito da zona centro, ese kilómetro cero de Vigo. O que sí que dicimos é que é absolutamente prescindível enterrar, máis de 17 millóns de euros nun túnel que non ten outra finalidade que meter por debaixo
as emisións de CO2 en vez de facelas desaparecer. Estes meses de pandemia, de control do tránsito, estes meses de corte de tráfico demostraron algo importante, e que sí se podía retirar o tránsito rodado de vehículo privado sin que xenerase un grande trastorno, sin necesidade de túnel, e haberá que, polo tanto, que buscar tamén alternativas para o transporte colectivo. No, está claro que habería que limitar o acceso de vehículos contaminantes ao centro da cidade, e para iso, hai varias vías. Dende logo é importante establecer zonas 30, é dicir, cunha circulación a máxima velocidade de 30 km por hora, que permitan unha mellor convivencia entre peatóns e coches. Logo, pechar algunhas zonas totalmente o tráfico de vehículo privado rodado, e privilexiar, dende logo, o transporte público, que en Vigo ten grandes hándicaps, aumentar as frecuencias, aumentar as liñas, aumentar a disponibilidade, mellorar o acceso, abaratar o precio tamén dese transporte público, porque realmente sería a única solución de evitar que a xente colla o coche para ir a comprar o Corte Inglés, para ir a comprar ao supermercado, para chegarse ao centro, non? Tamén outra posible solución sería establecemento de parkings disuasorios, é dicir, que pode ser os arredores da cidade, establecer parkings para que a xente deixe o coche, lo colla un autobús lanzadeira ou un transporte público para chegarse ata o centro, non? E, por suposto, tamén limitar o aparcamento no centro da cidade, non? En superficie e tamén en subterráneo, non? Porque nós consideramos que hai que evitar o efecto chamada, é dicir, o túnel, por exemplo, do Paseo Alfonso sería un efecto chamada, é dicir, que a xente vira como máis viable e accesible coller o transporte privado, non? Nos pensamos que hai que poñer limitacións ao uso do transporte privado e apostar polo transporte público, non? Tamén, evidentemente, potenciar que os espazos sexan accesibles para os peóns, sexan espacios peonís, cómodos, agradables, sin contaminación atmosférica nin contaminación acústica, e que realmente, como se está demostrando estes meses no Paseo de Alfonso Porta do Sol, as cidades podan ser paseables, poden ser realmente circulables, o que poden ter consecuencias beneficiosas no comercio, na hostelería local, como se tivo ocasión de comprobar noutras cidades, non moi alensadas da nosa. Sí, nos creemos que son efectivamente fundamentais fundamental a existencia de aparcadoiros disuasorios, non? Que teñen que estar en determinados puntos estratégicos, que son normalmente as estacións de transporte. Deben ser, non obstante, aparcadoiros públicos. Decir, non pode establecerse, non pode utilizarse como excusa, non? A necesidade de aparcadoiros disuasorios para facer negocio, non? A partir dunha necesidade de todas, non? Unha necesidade pública. Entón, aparcadoiros disuasorios teñen que existir, como dicía, as medidas de reducción da velocidade no centro da cidade. Se establecen zonas de baixas emisións, iso quere dicir, iso significa xa que os coches máis contaminantes, os vehículos máis contaminantes van ter o seu acceso restringido a esas zonas de baixas emisións, polo tanto, reduciríase tamén o tráfico. O fomento do transporte público, como dixemos, que é unha medida fundamental, o fomento do transporte público, a mellora das frecuencias, a mellora das infraestructuras, tamén reduciría a cantidade de transporte privado na cidade, e todo iso, como ben indicas, repercutiría en que tamén máis cidadanía se atrevería, por dicilo así, a coller a bici para ir polo centro de Vigo. E isto redunda en algo que dixemos antes tamén. O carril bici non é a única cuestión, senón vai acompañada de outras medidas que alenten, que favorezan, quedará nunha cuestión cosmética, non? Entón, para que todo teña, sentido, e, polo tanto, repercuta positivamente en acadar eses obxectivos de reducción de emisións e de mobilidade sostible, hai que levar a cabo máis dunha medida, non? Un conxunto de medidas, como ben indicabas. O primeiro que hai que facer é estudar esas medidas dende unha óptica integral, non? Creemos que non é o momento de facer actuacións isoladas ou de pequenos parches, sino de que é o momento dunha ollada para que tipo de centro da cidade
queremos poñer en marcha na cidade de Vigo. E non só que dicimos é que o quilómetro cero de Vigo ten todas as condicións para converterse nun grande espazo donde a mobilidade prioritaria sexa a mobilidade peonil. E iso implica medidas que vayan para alén, xa dicimos, dunha actuación nunha rúa en concreto, sino ter unha visión máis integral. Hai algunhas tarefas pendentes dende hai moitos anos, como é salvar o desnivel entre a ladeira do Castro e o que hoxe é a Praza do Concello. Temos que abordar toda esa trama urbana que vai dende a Rúa de Don Bosco até Policarpo Sanz e ver como aí sí que se reúnen as condicións para avanzar cara a unha cidade onde, bueno, a mobilidade sexa, xa dicimos, prioritariamente peonil. É unha cidade que ten pois, unha orografía moi peculiar, as famosas costas de Vigo, no? O San Francisco da costa oeste galega. Pero, claro, habería que ver a posibilidade de aplicar estas medidas de peonalización, de reducción do tráfico, independentemente do contexto xeográfico da cidade, é dicir, adaptándoa, pero partindo da idea de que, por exemplo, bueno, cuestións como Vigo Vertical son positivas, é dicir, construcción de pasarelas, construcción de ascensores, non? Pero hai que potencialas tamén coa liberación do tráfico urbano, do tráfico rodado, non? E, sobre todo, a asistencia a un transporte de cercanías, un transporte que comunique coas parroquias, co rural vigués, coa periferia, con outros concellos, daí importante tamén, por exemplo, do tren, non? De aumentar as frecuencias, o uso do tren, tamén aumentar a circulación deste tipo de transporte ecolóxico, non? E sostible. Hai cidades, por exemplo, que aplicaron o tranvía, non? E o tranvía en Vigo existiu ata os anos 70, non? É un medio de transporte ecolóxico, non? Se adaptaba moi ben a orografía da cidade e foi desterrado polo autobús municipal, polo Vitrasa, non? Entón, bueno, sería interesante, de feito de estudos sobre a reimplantación do tranvía, liñas, por exemplo, que comuniquen o centro coas praias, non? Ou incluso tranvías cremallera que permitan solventar a pendente da Gran Vía, non? É dicir, subir ata a Plaza de España, non? Pois unha especie de tranvía circular aproveitando a medianeira, cousa que, co actual proxecto de construcción dunha pasarela mecánica, pois se botou en falta. É dicir, habería que apostar por medios de transporte non contaminantes, non? Adaptados á peculiar orografía desta cidade, que é moi complexa, dende logo, non? E, por tanto, require de solucións complexas para problemas complexos, non? Vigo é unha cidade con grandes problemas topográficos, as pendentes das rúas da propia cidade, non? Vigo é un asentamento na ladeira dun monte, como tal, pois ten unhas pendentes que xa de por sí indican que eso non pode ser o estrictamente legislado como itinerario peonil e accesible. Pero sí que se pode facilitar a mobilidade, non? O tema, por exemplo, ás veces en Vigo, fai anos, o único modo de moverse pola cidade era como ir por niveles, había que coller un autobús para ir dun nivel a outro. As persoas en cadeira de rodas, para moverse do nivel do Arenal a moverse ao nivel de Venezuela, ou collían un autobús ou un vehículo ou non se podía acceder. Eso é un pouco o que están empezando a facer, ¿no? Con os ascensores e demais elementos, porque, como comentábamos, non solamente son as persoas usuarias de cadeira de rodas, ¿no? É importante saber peatonalizar e, ao mesmo tempo, permitir a mobilidade dos coches, que é preciso, que para a persoa son imprescindibles, ¿no? O seu movimento. E tamén poder estacionar naqueles espacios, ¿no? Para poder disfrutarlos, porque, ao final, senón, estamos cerrando os cascos históricos a nosos maiores, estamos cerrando moitas zonas de lecer, ¿no? Entón, hai que ter en conta todo. Vigo é unha cidade moi complexa porque é caótica. Hai algunhas rúas que son a cuadrícula, pero a gran maioría non. Al final traballas por niveles e como comunicar esos niveles. Efectivamente teñen a súa cara A e a súa cara B, non? É dicir, eu transito as escaleiras da Terceira República con moita asiduidade, tendo en conta o lugar no que vivo e tendo en conta onde está o Concello, non? O que observo é que esas escaleiras, as mecánicas, quero dicir, son empregadas moitas veces por moita xente que a simple vista, por suposto, deixo claro, non ten ningún problema de mobilidade, a simple vista, non? Ou de saúde.
moita xente nova. Por que? Porque efectivamente a xente que, polo menos a simple vista, si ten problemas de mobilidade, pois dificilmente as vai poder empregar, é dicir, cadeiras de rodas, muletas, ofrecen moitas dificultades esas escaleiras mecánicas, ademais de que salvan, para xente que verdadeiramente ten problemas, quero dicir, salvan o desnivel, por dicirlo así, ata un punto, como é lóxico, porque tamén é certo que Vigo é o que é, non temos unha cidade chan, non? Iso está claro, non temos unha cidade chan. Entón, con respecto a iso, algunhas desas medidas foron e son máis efectivas e máis útiles para a cidadanía, certamente, porque eu tamén transito moitas veces o ascensor que sube ata Camelias dende abaixo xusto, non? Quero dicir, dende a rúa que está justamente debaixo, que non sei agora mesmo, non me dou conta agora mesmo do seu nome, non? E é verdade que ese ascensor é utilizado por moita xente maior, é certo, é moi utilizado pola xente maior, e iso, pois iso é positivo. Lóxicamente, hai que ver que o seu desenvolvemento, o seu uso, non ocasione, non? Pois, unhas emisións descontroladas, por dicilo así, non? Entón, son medidas que van salvando, algunhas máis cosméticas que outras, unhas teñen máis utilidade que outras, iso mírase na práctica. Se facemos unha comparativa no que foi a evolución urbana, non só de Vigo, a maioría de cidades europeas, non? O coche foi ganando terreo frente ao peón, e incluso frente ao transporte público tamén, como pode ser o caso das cidades que perderon o tranvía, como Vigo, non? Vemos como aumentou o parque móvil das cidades, vemos como aumentou o vehículo privado, iso tamén teve unha incidencia lóxica na contaminación, nas emisións de CO2. Non? Claro, pois de ecologistas en acción apostamos por un modelo no cal o peón gañe terreo frente ao vehículo privado. Non? Sobre todo a creación de amplas prazas públicas, de amplos espazos urbanos, non? Nos cales a poboación non teña a presión do coche, non teña a presión do vehículo privado, non? E poida desenvolver as súas actividades camiñando tranquilamente, incluso favorece un modelo de convivencia. Favorece a convivencia entre cidadáns, lonxe desas prisas, dese estrés, desa tensión do tráfico privado, dos atascos, da presión por aparcar, que finalmente nunha cidade como Vigo, pois non fai falta ser vigués para darse conta de que existe un tremendo estrés co tráfico, e incluso eso tamén influe no carácter da xente, a agresividade, a competitividade, o individualismo, incluso do punto de vista, digamos, feminista, se ven valores patriarcais, de imposición do coche, e a xente sinte o coche como parte da súa personalidade, incluso. Pois nós apostamos por cambiar radicalmente o modelo de convivencia, que tamén é un cambio de modelo mental, é dicir, cidades accesibles, cidades para ser percorridas, cidades transitables, E temos moitos exemplos a nivel europeo ou incluso a nivel galego. Está claro que hai que apostar por outros modelos de transporte, como pode ser, por exemplo, o caso da bicicleta. En Vigo comezan a aparecer bicicletas, un fenómeno novo, sobre todo a partir do confinamento, do Covid, e supón un avance, pero hai que profundizar máis alá, crear unha cidade realmente accesible para as bicicletas, unha cidade con máis carris bicis, unha cidade cunha vía verde, por exemplo, que permita conectar, utilizando a antiga vía do tren, que agora está en desuso despois da construcción das vías AVE, para comunicar, por exemplo, Vigo con Pontevedra por bicicleta, desa vía verde actualmente son construídos 300 metros, realmente ofrece un potencial enorme para a veciñanza. E é unha cidade que hai que ter en conta que hai moitas costas, unha cidade agresiva a veces para os ciclistas tamén. Entón, para iso hai que apostar pola intermodalidade, é dicir, a posibilidade de meter a bicicleta no transporte urbano, no autobús, no tren, hai que apostar, igual tamén por pasarelas para bicicletas para salvar as costas, hai que apostar por un parque municipal de bicicletas, pensamos que é importante, existen outras cidades, en Vigo non hai ese déficit, é dicir, é un parque de bicicletas accesible aos cidadáns a un módico precio, de aluguer, que ti podas coller a bicicleta nun sitio, deixala noutro, e moverte pola cidade con unha bicicleta, un transporte comunitario. Entón, nos pensamos que é importante eso, a idea de compartir espazos, compartir vehículos, compartir bicicletas, potenciar o carril bici moito máis do que está feito ata agora, e por eso lanzamos a campaña, por exemplo, a Praia con Bici, dentro do colectivo Vigo Ciclábel, que agrupa distintos colectivos ecoloxistas e ciclistas da cidade.
decir, aproveitando que realmente o acceso ás praias é chan, non hai que subir demasiadas costas, non? E para iso é importante unha implicación do Concello, das administracións, a hora de crear carriles bici dobres, seguros, non? E perfectamente transitables, non? Todavía queda moito por facer nese sentido, non? O tema da Avenida Europa, o tema de Samil, o tema do Vao, non? Hai un potencial aí que temos que explorar, non? Que é a posibilidade de potenciar a mobilidade en bici na nosa cidade. A masa crítica é simplemente un encontro espontáneo de persoas ciclousuarias. Entón, o que se reivindica é o espazo da bicicleta dentro da cidade, que sexa un medio de transporte dentro da cidade. Entón, reivindicamos realmente poder circular pola cidade e desde un punto de vista ecoloxista, que queremos mudar a idea do coche como medio de transporte totalmente privilexiado dentro das cidades, e queremos tamén unha convivencia coas peóns, que para nós tamén son prioritarias realmente, non, dentro da cidade, e que o coche empeza a entender que dentro dos centros das cidades ten que comezar a ir relegando o seu espazo para deixar outros medios de transporte. Entón, queremos que as bicicletas sexan consideradas, nese sentido, un medio de transporte. E nas masas críticas, xa digo que eu non só falo desde a parte de mulleres bicivisíveis, porque a masa crítica é un encontro espontáneo de todas as persoas que, neste caso en Vigo, o último xoves de mes, pois veñen a andar en bici, co cual é simplemente unha reivindicación da bici como medio de transporte. En bici notas moita agresividade dos coches, entón penso que iso é a medida máis relevante a facer, é facer zonas seguras de bicis, pacificar tráfico e facer tamén fomentar, facer referencia, porque eu agora estou pensando, por exemplo, hai medidas que teñen que ver co uso do transporte público, con facilitar a intermodalidade, que agora mesmo, por exemplo, para ir a Cangas hai que facer un pago da bicicleta, para ir a Santiago tamén, co tren. Entón, eu penso que tamén hai que comezar a pensar en que moitísimas veces necesitamos esa intermodalidade. Reivindicar un pouco, pensar que tamén neste contexto COVID no que estamos, a bici é un medio seguro, co cual as cidades terían que lanzarse a reivindicala, non? Para min, quero dicir, a persoa peón sería como a peza máis vulnerable de todo o sistema, que hai que sempre ter como prioridade, e logo pensar en, a bicicleta, evidentemente, é un medio de transporte ecolóxico que penso que hai que fomentar por moitas cuestións, e en Vigo é unha cidade que neste sentido vai un pouco por detrás con respecto a outras, e penso que, eso é tamén, por eso estamos intentando fomentalo, porque penso que hai ainda moitas cousas que facer, sobre todo de pacificación do tráfico. De todas formas, sí que levan unha tendencia nos últimos 2 anos que sí que parece que se están facendo cousas a favor da bici. Un pouco todo centrado de momento no carril bici, pero tamén con perspectivas de que se vayan a crear un plan director da bicicleta para Vigo e no que se deseñe unha maior rede ciclista en toda a cidade. Nese punto, solucións para a bici nunha cidade, nunca hai unha solución sola. Ten que haber carril bici, terá que haber ciclocarril, terá que haber zonas compartidas de prioridade peonil. A mobilidade hai que entendela como un conxunto de cousas e de distintas formas, na que ten que predominar a mobilidade a pé, camiñando, en bicicleta e en transporte público, sobre todo, que hai que ver un reparto diferente do espacio urbano, o que había hasta ahora, que se centrou moito nos vehículos. Se están dando pasos, pero evidentemente sempre dicimos que en Vigo estamos iniciando, estamos no punto inicial, que é algo positivo e creo que é moi importante que se dese este primeiro paso, que moitas veces é con máis custa. Ahora, queda moito camiño por diante, por facer para unha rede completa, con servicios, con infraestructura, con aparcadoiros, con acompañamento de campañas de divulgación, formación, etc. Ahora mismo, o que dicíamos, sabemos que se está iniciando a redacción dun plan director da bicicleta para Vigo, que xa levamos anos demandando, e sí que nos trasladaron que se está iniciando esa redacción, todavía non puidemos ver un pouco o borrador, e esperamos de velo dentro de pouco. E sí que aí a previsión é que se cree iso, unha malla que complete este primeiro carril bici. Como dicimos, Vigo, digamos, iniciou
ao seu paso cara á mobilidade en bicicleta, pero aínda apenas acaba de iniciar. O importante é que agora se continúe e se vertebre. Creemos que ahora mismo hai que ser positivos e hai que ter un punto de vista positivo, porque si, o dito, este quen este no Concello, independentemente de partidos políticos ou que era outra cousa, bueno, creemos que si se están dando pasos, o que teñen que apoiar todos os partidos estes pasos decididamente a nivel municipal, galego, incluso estatal, para que sigamos avanzando neste cambio de modelo que é moi importante, de cara a unha maior sostenibilidade do noso medio, do noso entorno, das nosas cidades e que sexan máis seguras. Nese sentido, creo que iso, debemos ser positivos, creemos que sí se está empezando a seguir un bo camiño, quizáis non tan rápido como quixéramos, pero hai que ter esperanza e confiar e seguir insistindo para que cheguemos nada a un bo resultado. Ben, é certo que nos últimos anos se deron algúns pasos adiante, non? Ampliando zonas peonís en Vigo. Eu acórdome de pequeno, non? Pois rúas como Príncipe, actualmente peonís e comerciais, transitaban coches privados, ou incluso aparcaban na Praza da Constitución, no pleno centro de Vigo. Entón, claro, esos espacios pois, se conseguiron peonalizar, pero queda moito por facer. Se comparamos con outras cidades do noso entorno, de Galicia, ou a nivel estatal, ou incluso internacional, non? A verdade é que os espacios dispoñibles para peóns en Vigo son todavía moi cativos, son espacios escasos. Realmente, sobre todo, espacios no que o peón se sinta cómodo, non sinta a ameaza dun coche, a ameaza dun vehículo privado, non? Que poida cruzar a rúa sen presión. E, sobre todo, que poida exercer pois, actividades de tipo de ir a unha administración pública, de ir a comprar, de ir a unha cafetería, non? Con comodidade. Claro, evidentemente, Vigo ten o hándicap das costas, da súa orografía, non? Que parcialmente está salvando con medidas como Vigo Vertical, pero todavía queda moito traballo por facer nese sentido, non? Entón, claro, hai que apostar porque o coche ceda terreo frente ao peón ou frente á bicicleta, evidentemente, non? Pero por unha cuestión tamén de mentalidade, de convivencia, non? De facilidade para crear entornos de encontro urbano, non? Que non existen en Vigo, grandes prazas públicas, non? Grandes espacios de encontro, que vayan máis alá da idea dunha vía de comunicación como punto de tránsito, non? Senón que teñen que ser pois, espacios de encontro cidadán tamén, non? Espacios de convivencia, e unha cidade gaña moito con ese tipo de espazos peonís liberados do tráfico. Os beneficios da peonalización son evidentes, non? Por unha banda, con respecto á contaminación, por reducción das emisións de CO2. Por outra, con respecto á contaminación acústica, pois, a reducción do tráfico é evidente que favorece que as cidades sexan entornos máis tranquilos, non? Tamén, obviamente, en canto a seguridade vial, non? A reducción do risco de atropellos. E logo, por suposto, a creación de espacios de convivencia, onde os cidadáns podan ir a desenvolver as súas tarefas tranquilamente sen a presión do tráfico, non? Tería seguramente a penalización unha incidencia moi positiva, como se ten demostrado nos barrios da cidade, como o caso do Paseo do Calvario ou noutras cidades como Pontevedra, na activación do comercio minorista, é dicir, na posibilidade de que a xente consuma no comercio local, non? Privilexiando espacios urbanos frente aos grandes centros comerciais ao que a xente accede no seu vehículo privado, non? Absolutamente marcas de grandes franquicias e marcas internacionais, non? Entón, o que se trata é de potenciar a hostelería local, o pequeno comercio, e para iso a cidade transitável, é dicir, a cidade percorrible por un peatón, é básica, non? Que podemos gañar con todo isto? Calidade de vida. Podemos crear unha cidade verde, unha cidade para os cidadáns, unha cidade peonil, accesible, non? Un modelo de cidade radicalmente distinto ao que nos atopamos na actualidade. Unha cidade con calidade do aire, unha cidade sen ruidos, unha cidade sen atascos, unha cidade, finalmente, que merece a pena ser vivida. Unhas cidades que aposten por realmente contribuir a revertir o cambio climático que temos ás portas. Os beneficios son moitos, estamos a tempo. É a oportunidade de, con vontade política e con vontade cidadá, tomar partido por unha cidade sostible.